Barbanzarousa acudiu un ano máis a Fitur para presentar a que será a súa oferta turística para o presente ano, coa que volve a poñer en valor a súa identidade gastronómica e vitivinícola, como eixo estratéxico do seu posicionamento turístico. Fixo ademais cunha presentación no stand de Galicia no que tomaron parte o director da Axencia de Turismo de Galicia, Xosé Manuel Merelles, e o vicepresidente da Deputación da Coruña, Xosé Regueira, ademais dos 4 alcaldes que integran a entidade. Baixo o título Barbanzarousa viaxe a través da historia dos sabores, a Mancomunidade segue a manter a súa aposta polo turismo e no gastronómico e o turismo industrial, vinculados á tradición da salazón e a conserva, sen esquecer tampouco os viños da IExP Terras da Barbanceiria. Precisamente o que queremos promocionar é o noso produto gastronómico, os nosos viños Terra de Barbanceiria. Eso, digamos, que é o principal obxectivo, pero, bueno, todo isto dentro do plan de sustentabilidade que estamos a levar adiante e que finaliza precisamente en este ano 2026. Nos queremos vender a enogastronomía como experiencia, a experiencia que sae do mar dende pois, que se capturan pois, eses mariscadores, os bateeiros, os pescadores e as pescadoras, toda esa xente do mar que a captura e incluso despois tamén temos a parte da conserva, porque o noso produto tanto se pode consumir fresco como en conserva. Esas conserveiras que traballan no noso territorio e todo elo cos viños do territorio que tamén se fan pois, polos nosos adegueiros. Co cal, toda a enogastronomía do noso territorio supón unha experiencia que se pode ver, que se pode sentir.